O Pazo de Quintáns en Sanxenxo converterase no centro da cultura gastronómica das Rías Baixas. Despois de moitos anos de esperas, trámites e obras, o complexo monumental está preparado para iniciar a súa nova etapa. Esta mañá visitaron o monumento o alcalde da localidade xunto co delegado do goberno en Galicia e a presidenta da Deputación de Pontevedra. Na súa rehabilitación investíronse 2 millóns de euros, con boa parte dos fondos procedentes do Executivo Central. Que tal, saúdos? Aproveitando a visita ao Pazo de Quintáns, a Deputación de Pontevedra presentou tamén esta mañá o proxecto da senda peonil entre Noalle e a Lanzada de máis dun quilómetro de lonxitude. Dentro dos minutos falamos deste asunto. Agora titulares. O Hospital de Santiago inicia os ensaios en menores de 12 anos coa vacina de Pfizer. Onte luns, os primeiros voluntarios xa recibiron a primeira dose desta vacina. Logo de 72 anos de actividade, o Sanatorio Santa María de Pontevedra pecha as súas portas. Pasado mañá terá que baleirar as instalacións. O Grove presentará un recurso para evitar que a Torre do Escuredo perda a catalogación de ben de interese cultural. A familia alega que o inmoble non é un castelo, como consta na súa declaración. Xa están en marcha os exames da ABAO, a antiga selectividade, unha cita que no campus de Pontevedra transcorreu hoxe con normalidade. Escolares de Boire a Pobra realizaron hoxe unha limpeza en varios areais da zona. A actividade márcase no programa Ludi Educa da Cruz Vermella e Gealsa. Primeiro, antes de nada, os últimos datos da pandemia. Un paciente con COVID permanece ingresado na unidade de cuidados intensivos do Hospital Montecelo de Pontevedra. A presión hospitalaria na área sanitaria de Pontevedra e o Salnés reduciuse nas últimas semanas lentamente e a día de hoxe hai 14 pacientes ingresados en planta, 12 no Montecelo e 2 no Hospital do Salnés. Ademais, 178 persoas evolucionan aos seus domicilios. Son os asintomáticos os que presentan sintomatoloxía leve. Pola súa banda, non variou o número total de casos activos, que continúa en 193. Dende o inicio do plan de contingencia pola pandemia curaron 13.959 pacientes, 6 máis ca onte. Pola contra, 181 faleceron sendo positivas en coronavirus. En área sanitaria de Santiago e o Barbanza, o total de casos activos segue a baixa. Hoxe son 283, 12 positivos menos que na xornada anterior. Baixa tamén a presión hospitalaria, cun total de 15 pacientes ingresados, 12 en planta convencional e 3 na unidade de críticos. Por concellos, Ribeira suma hoxe 21 positivos, 5 menos ca onte. Boiro sitúase en 16, 2 menos que na xornada anterior. Lousame mantense nos 13 de onte e a Pobra baixa a 12, con 6 casos menos nas últimas 24 horas. O resto de concellos da zona mantéñense na franxa de 1 a 9 positivos a 14 días. Agás Muros, onde seguen sen diagnosticarse casos a 7 e 14 días. E o Servizo Galego de Saúde iniciou no Hospital Clínico de Santiago o ensaio en menores de 12 anos coa vacina de Pfizer. Onte luns, os primeiros voluntarios xa recibiron a primeira dose desta vacina. Nesta primeira fase está previsto que participen uns 25 nenos. O Clínico Compostelá é o único centro sanitario galego que participa neste estudo mundial que busca afondar na avaliación da seguridade e a tolerancia desta vacina a nenos sans dende os 6 meses aos 11 anos. Hemos iniciado uno de los ensayos clínicos de la vacuna COVID precisamente en la edad pediátrica y hemos incluido los primeros niños gallegos que participan en este estudio. Son niños menores de 12 años que van a contribuir a este estudio internacional en el que van a participar más de 4.500 niños, con la idea de obtener la información necesaria para completar la ficha técnica de estas vacunas y disponer de todo el rigor de seguridad y de funcionamiento de estas vacunas para que, llegado el caso, cuando se indique y si es necesario, poder vacunar a la población pediátrica también con las mismas garantías que lo estamos haciendo en la población adulta. Es un estudio clínico con la vacuna de ARN mensajero y estamos específicamente estudiando el comportamiento de esta vacuna en términos tanto de seguridad como de funcionamiento para corroborar que su perfil es similar al que venimos observando en adultos.
Detido un veciño de Pontevedra por agredir a súa parella. Segundo explican dende a policía local, os feitos producíronse ao redor das 11:30 da noite do pasado sábado. Os axentes tiveron que acudir a un domicilio despois de que un home asegurara que había unha persoa dentro da súa vivenda que non quería marchar. El explicou que a muller que estaba dentro e que identificou como a súa parella negábase a sair do piso, a pesar de que despois dunha discusión lle pediu que marchara. Dentro da vivenda estaba tamén un menor de 6 anos, fillo do presunto agresor. A policía falou entón coa muller de 39 anos que explicou que o home lle dera un cabezazo na fronte e tirara ao chan logo de discutir. Tamén asegurou que non era a primeira vez que agredía, sobre todo despois de beber. O home rematou por recoñecer os feitos, polo que foi detido e trasladado a dependencias policiais para a súa posta a disposición xudicial por un presunto delito de violencia de xénero. Xa saben que hai un número de teléfono que poden chamar se son víctimas da violencia machista, o 016, é un número de balde que non deixa pegada na factura, aínda que si é recomendable borralo da lista de chamadas do teléfono móvil. Cambiamos de asunto. Tras 72 anos de actividade, o Sanatorio Santa María de Pontevedra pecha as súas portas. E faino ademais de xeito inminente. Esta mesma semana, o vindeiro día 10, ten que baleirar as súas instalacións. Así o comunicou a Xunta, a empresa Hestia, propietaria do centro sociosanitario, despois de que a Consellería de Sanidade decidira non renovar a autorización hospitalaria ao sanatorio. 72 anos despois de abrir as súas portas, esta mesma semana o Sanatorio Santa María de Pontevedra quedará completamente baleiro. A Consellería de Sanidade comunicou onte a empresa propietaria Hestia Galicia que non renovará a autorización hospitalaria. Fundamentalmente se dan dúas razóns. Unha, que o edificio necesitaría a instalación dun segundo ascensor e que as habitacións estén dotadas de baño. O día 10 de xuño o centro ten que trasladar os 58 pacientes que ten na actualidade. Pola súa banda, os 40 traballadores de Santa María terán que ir a un ERTE de 6 meses. Tamén os propios usuarios, os propios pacientes que de repente se atopan que van a ser desaloxados, que van a ser reubicados, unha parte deles en Santiago, outra parte se lles vai a dar a alta e outra parte non se sabe ni siquiera en estes momentos o que van a facer. Parte da Consellería se lle está creando un perxuízo aos pacientes que están ingresados, aos familiares dos pacientes que están ingresados e os traballadores, un prexuízo absolutamente estéril, non? O que critican dende Comisións Obreiras son as presas da Xunta por pechar Santa María e que recoñecen que xa se sabía que o centro pontevedrés tería que pechar, pero o acordo entre Sanidade e a empresa era que se mantería aberto ata poder trasladar a pacientes e traballadores ás novas instalacións que están a preparar na cidade de Vigo. Esa situación estaba xa afectada, o edificio non reunía as características para poder facer esas obras. Como vos decía, se intentou buscar aquí con moi pouco tempo, porque o problema desto é que se dou moi pouco tempo, porque igual se houberan dado un plazo maior de tempo, pois a empresa podía atopar aquí na comarca de Pontevedra ou no concello de Pontevedra unha nova ubicación, pero o tema era que había que dar unha resposta ou unha alternativa xa. Ante esta situación, Comisións Obreiras intentará abrir unha vía de diálogo coa Xunta para que dea marcha atrás nesta decisión. Ademais, sindicato e traballadores comezarán movilizacións na rúa. A primeira será este xoves ás 11:30 da mañá diante do edificio da Xunta en Pontevedra. E a Consellera de Política Social visitou esta mañá o centro de día para persoas con Alzheimer que xestiona a Asociación Agadea en Ribeira. A visita serviu para anunciar que o Goberno galego vai simplificar os trámites do novo programa de respiro familiar, co que persoas dependentes ou con discapacidade realizan estadías temporais en residencias para facilitar así o descanso dos seus coidadores. A conselleira de Política Social, Fabiola García, realizou esta mañá unha visita ao centro de día para persoas con Alzheimer de Ribeira, que xestiona a empresa Agadea. Alí puido coñecer de primeira man o traballo que desenvolve esta entidade, que presta servizo non só a persoas con esta doenza do municipio, senón tamén de concellos limítrofes. Fabiola García aproveitou a súa visita á capital Barbanzá para anunciar tamén que a Xunta simplificou os trámites e eliminou os límites de renda, prezo e duración do novo programa de respiro familiar, co que persoas dependentes ou con discapacidade realizan estancias temporais en residencias,
o que permite o descanso dos seus coidadores. Vimos de modificar completamente esta orden con respecto a outras convocatorias anteriores. Sacámosles todos os requisitos de renta, de prezo máximo dun día en residencia e tamén de tempo total da estadía e abrimos todas estas posibilidades para que as persoas que coidan de un maior poidan acceder a esta nova convocatoria. Van a poder dispoñer de 1.500 euros ao ano para poder levar a súa persoa maior dependente a unha residencia de maiores ou de 1.000 euros ao ano para contratar a unha persoa coidadora e así en ese tempo que eles poidan dispoñer de todas estas horas para dedicarse a outros temas persoais. A titular de Política Social puxo de relevo o esforzo que realizan a diario as persoas coidadoras, un traballo que, segundo ela, se duplicou coa pandemia, razón fundamental pola que a Xunta se decidiu a mellorar e simplificar os trámites para poder acollerse a este programa, que xa estaba en marcha dende hai varios anos. E a consellera do Mar, Rosa Quintana, que censurou hoxe no Parlamento a presentación do recurso contra o Plan Xeral de Explotación Marisqueira por parte do Ministerio de Transición Ecolóxica, o entender que invade as competencias exclusivas de Galicia nesta materia. Quintana lamentou que se trata dun novo ataque contra o sector do mar da comunidade, pois, segundo di, atenta contra o traballo de preto duns 9.000 profesionais que viven no marisqueo. Que este paso tiraría por terra o traballo das cofradías e asociacións marisqueiras do sector que participaron no diseño e elaboración dos 94 plans de xestión vixentes actualmente incluídos no Plan Xeral. En definitiva, se o Plan Xeral fose anulado, a incerteza xudicial botaríase de riba dunhas 8.700 persoas, así como a propia organización do traballo e a súa correcta xestión en termos de sostibilidade ambiental, social e económica. Neste senso, a Xunta cumpre estritamente coa lexislación e seguirá defendendo os intereses do sector ata o final, fronte a un recurso que supón xugar co futuro e poñelo en risco. Sabemos de que parte estamos e que intereses defendemos, os do sector. Máis asuntos. Veciños da plataforma Vilaxoán Experta denuncian unha vertedura de augas fecais á altura da praia das Saíñas. O areal, tamén coñecido como Pompeán, atópase na unión da Rúa do Preguntoiro co Paseo do Rial. Os veciños alertaron os servizos de emerxencias para que arranxasen o problema. Ata o lugar desplazáronse os efectivos tanto de emerxencias como do Seprona. Durante esta tarde estiveron traballando para atopar o motivo polo que se produciu a vertedura e logo tentar arranxalo. Segundo indican os veciños, esta non é a primeira vez que acontece algo así, por iso piden ao goberno local que actúe na zona para evitar que a praia e o paseo se vexan afectados por máis verteduras. O Pozo de Quintáns, no concello de Sanxenxo, converterase no centro da cultura gastronómica das Rías Baixas. Falamos deste asunto de contado logo da publicidade aquí nas Novas do Día. Seguimos nas Novas do Día. O Pozo de Quintáns en Sanxenxo converterase no centro da cultura gastronómica das Rías Baixas. Esta mañá visitaron o monumento o alcalde da localidade xunto co delegado do Goberno en Galicia e a presidenta da Deputación de Pontevedra. Na súa rehabilitación investíronse 2 millóns de euros con boa parte dos fondos procedentes do Executivo Central. De titularidade municipal dende o ano 2006, o Pazo de Quintáns, na parroquia sanxenxina de Noalla, ofrece hoxe a súa mellor imaxe. Despois de moitos anos de esperas, trámites e obras, o complexo monumental está preparado para iniciar a súa nova etapa. Neste proceso de rehabilitación investíronse 2 millóns de euros, dos que o Goberno do Estado achegou 1,3 millóns. Esta mañá, cando o alcalde, visitaron este ben de interese cultural o delegado do Goberno en Galicia e a presidenta da Deputación de Pontevedra. 2 millóns de euros moi ben invertidos, porque restaurar un pazo, como agora podo comprobar o delegado e tamén a presidenta da Deputación, pois eu creo que son dos cartos que vale a pena gastar nos gastos públicos, manter todo este patrimonio tan bonito, verdad? Agora o que hai que facer é, bueno, pois falta unha última fase, que aproximadamente me decía o director de obra, que lle quero agradecer a visita a Carlos Berride, que está por aí, que son uns 600.000 euros para rematar e para poñelo, digamos, xa en uso, non?
As previsións do goberno local é transformalo no Centro da Cultura Gastronómica das Rías Baixas. Para iso aínda resta equipar as instalacións e acondicionar os xardíns, traballos pros que o Concello aínda non pon data. Pola súa banda, o delegado do goberno na súa primeira visita a Sanxenxo puxo a restauración do Pazo como exemplo de cooperación entre administracións que poñen dixo este patrimonio ao servizo da cidadanía. Vai a ser centro non só turístico, senón de referencia do Concello, porque é certo que os Pazos son centro de atracción, xa non só para exposicións ou diferentes eventos que se podan realizar, sino tamén de traballo, de reunións para colectivos, asociacións, así o estamos utilizando nós, e ademais cos sardíns, que os sardíns que vai a ter e que ademais nesa segunda fase vai a ter este Pazo, van a permitir tamén esa expansión para poder mesmo disfrutalo por parte da cidadanía. Aproveitando a visita ao Pazo de Quintansa, a Deputación presentou tamén o proxecto da senda peonil entre Noalla e a Lanzada de máis dun quilómetro de lonxitude. A actuación seguirá o modelo de mobilidade sostible do goberno provincial. Esa senda que vai a permitir tamén esa aposta que temos dende a Deputación de Pontevedra, e que eu sempre o digo, e hoxe tamén os concellos sumáronse con pasión a ese modelo de mobilidade amable e segura que ten unha palabra que o define, a sostibilidade, non? Na contorna do Pazo de Quintansa, o proxecto contempla a creación dun espazo de convivencia recuperando o lousado orixinal de granito. O proxecto, que sairá en breve a licitación, ten un orzamento que supera os 900.000 euros. Seguimos falando de patrimonio. Grove traballa no recurso para evitar que a Torre do Escuredo perda a catalogación de ben de interese cultural. A Xunta podería retirar esta distinción de Vic tras solicitar aos propietarios que o inmoble non é un castelo, como así constaba na súa declaración. O Concello sospeita que a familia busca a ruína da instalación para sacar adiante unha operación turística. A Torre do Escuredo do Grove podería perder a súa declaración de ben de interese cultural. Dende Patrimonio toman a decisión tras unha reclamación da familia propietaria solicitando que o inmoble non é un castelo, como así consta na súa declaración. Dende o Grove mostranse sorprendidos por esta decisión, xa que aseguran ter dos informes de Patrimonio totalmente contraditorios. No seu día, a través dunha moción de Partido Galeguista que falábamos da Torre Escuredo, donde o informe de Patrimonio poñía en dúbida que se podía seguir sendo catalogado Vic ou non. En cambio temos outro vinculado ao informe do Pexón, donde fala expresamente do Vic Torre Escuredo. A Torre do Escuredo atópase en mal estado, sen recibir os cuidados e mantementos necesarios, tarefas que corresponden á familia propietaria. Dende o Concello sospeitan que os donos teñen outros intereses. Pero é certo que a propiedade está abandonando totalmente a Torre Escuredo. A propiedade leva anos buscando claramente a ruína da Torre Escuredo para intentar sacar adiante unha operación urbanística que levan tempo querendo sacar, non? Agora ábrese o tempo para reclamar a decisión de Patrimonio. Dende o goberno local xa traballan no recurso para evitar que o edificio perda a súa declaración. E desde logo estamos xa traballando fai semanas nun proxecto para reclamarlle á propiedade a obriga que ten de manter a Torre Escuredo nas mellores condicións, porque sigue sendo un ben catalogado patrimonialmente. Igual non é Vic, iso xa veremos no futuro, pero a día de hoxe se sigue sendo un ben catalogado patrimonialmente. E temos que traballar todos conxuntamente para preservar a Torre Escuredo e incluso mellorala, porque hai que recoñecer que a situación actual non nos interesa a ninguén. No proxecto do Pexón do Grove, o Concello xa estudaba a posibilidade de que a Torre do Escuredo puidese ter carácter público, unha medida que dende o goberno local tamén estudarán. Buscaremos a fórmula de dar pasos adiante de tal xeito que se fora necesario, hasta chegado ese punto, se fora necesario, estaríamos pola labor de abordar un expediente para intentar preservar e conservar ese espazo con criterio claramente público. Outra das posibilidades que o Concello baralla para que a Torre do Escuredo manteña a súa declaración de Vic é o seu carácter histórico. Segundo indican dende o goberno local, o edificio tivo súa importancia na historia de Galicia, xa que por el pasaron personalidades como Emilia Pardo Bazán, Curros Enríquez ou ministros da época. A Torre do Escuredo non é o único Vic que preocupa no Concello do Grove. O goberno local continúa sen ter noticias da Xunta sobre a situación de Adrovello. Dende o Concello piden unha reunión entre todas as partes implicadas para marcar as actuacións a levar a cabo na zona tanto a curto como a longo prazo. Que queremos facer con Adrovello? Que actuacións? Que estrategia? Porque tamén nos dicen desde a Xunta, no, ali hai que eliminar a carretera que pasa por ali. Bueno, para que?
E que facemos despois? Porque con eliminar a carretera non se fai nada, non? A estrada, hai que buscar outra vía para facer unha estrada para chegar a esa zona, polo tanto require un traballo a curto, medio e longo plazo. E o problema de todo isto é que se non hai unha estrategia clara, se non nos marcamos uns obxectivos e entre todos non respondemos á pregunta que queremos que sexa Adro Vello, sinceramente creo que ás veces estamos dando paus de cego e non ten moito sentido esta situación. E falando de patrimonio, a Xunta vende a adxudicar as obras de rehabilitación e posta en valor de Ponte Nafonso, na estrada C196, entre os concellos de Noia e Outes. Os traballos foron adxudicados por un importe de preto de 600.000 euros. A actuación ten como principal obxectivo mellorar a seguridade desta infraestructura e garantir tamén a súa conservación, xa que se trata dun ben catalogado patrimonialmente. Está previsto que o inicio das obras se produza xa a principios do vindeiro mes de xullo. O prazo de execución dos traballos será de 6 meses. E comezaron tamén as obras do novo auditorio de Ribeira que se vai construir na Praza do Centenario. A actuación conta cun orzamento de preto de 4 millóns de euros. Está enmarcada na Edusi Ribeira máis Atlántica, un plan cofinanciado nun 80% polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional. As obras teñen un prazo de execución duns 15 meses, polo que se todo marcha segundo previsto, podería estar rematado para antes de finais de 2022. Xa están en marcha os exames da ABAU, a antiga selectividade. 13.200 alumnos en toda Galicia e máis de 1.200 en Pontevedra enfróntanse dende hoxe ata o vindeiro xoves ás probas que determinarán a nota coa que poderán escoller que estudar nos vindeiros anos. Unha cita que no campus de Pontevedra transcorreu con normalidade. A hora da verdade, cando menos para 13.200 alumnos galegos de segundo de bacharelato chegou hoxe ás 10 da mañá. Nese momento recibían o primeiro dos exames da coñecida como ABAU, Avaliación de Bacharelato pro Acceso á Universidade, a antiga selectividade. Non estudiei moito, pero ben, o que pensei que iba a entrar entrou, así que ben, creo. Daba moito máis medo do que foi ao final. As preguntas eran esperadas e a dificultade a mí me pareceu moi adecuada. Agora comeré aquí, descanso un pouco e logo repaso un pouco máis inglés e a ver que tal. A ver, esperaba máis difícil, a verdade, o sea, son máis os nervios que calquera outra cousa. Historia de España foi a materia coa que romperon o xeo. Tiveron que escoller entre Revolución Gloriosa, franquismo ou Revolución Agraria Liberal, buscando sempre o mellor tema para alocer os seus coñecementos adquiridos durante o curso. Que o típico que nos din os profesores na clase de pode entrar, realmente é que pode entrar calquera cousa, non sei como explicarlo, entre unos temas fáciles. Acabo de hacer el examen de lengua castellana y pues entraron las preguntas que ya sabíamos que iban a entrar porque nos dieron el modelo. As probas seguirán ata o xoves. Os resultados suporán o 40% da nota media dos rapaces e rapazas, que determinará que poderán escoller para seguir os seus estudos nos vindeiros anos. Nervioso non estou porque non me fai falta nota, fago para ver se aprobo, pero sí. Que estudiar enfermería. Pero, bueno, se non estudiarei un ciclo de superior de prótesis dental e xa está. A ver, eu quero ir por matemáticas, entonces. Unha ingeniería aeronáutica. Me gustaría estudiar ingeniería informática y para eso pues necesito buena nota, así que... Estoy esperando la nota de selectividad y cuando me den la nota ya decido que estudio. As rigorosas medidas para evitar que se copie súmanse as establecidas para previr calquera posible contaxio COVID. Así as cousas, a primeira xornada transcorreu sen sobresaltos, con moitos nervios, pero con normalidade. Máis asuntos, a Xunta pon a punto o albergue xuvenil das Sinas en Vilanova. As instalacións estánse a renovar para dar resposta ás necesidades da rapazada que vai pasar ali o verán. Este ano só poderán participar 60 mozos por quenda, a metade da capacidade habitual por mor da COVID. A medida forma parte do protocolo deseñado polo goberno galego para previr a transmisión do virus neste tipo de centros. O albergue xuvenil das Sinas no concello de Vilanova ponse a punto ás portas do verán. O complexo da Xunta está sendo obxecto dunha completa intervención. Con ela búscase dar resposta ás necesidades dos mozos e mozas que pasan aquí as súas vacacións estivais. Estamos levando a cabo uns traballos de mantenimento das instalacións moi intensos, cunha inversión cercana aos 180.000 euros para renovar tanto todos os pabellóns, é dicir, tanto no ámbito de favorecer un mellor uso, non? Telos un
poquinho mellor adecuados ás necesidades dos mozos e das mozas, tanto, xa digo, o interior dos pabellóns como exterior e tamén as cuestións de equipamento de mobiliario que son importantes. No albergue traballan contra o reloxo para telo todo a punto. O 1 de xullo, ese día, arrancarán aquí os campamentos, como sempre, cunha alta demanda. Con todo, este ano só poderán participar 60 rapaces. A capacidade vese reducida desta volta ao 50% dentro do protocolo deseñado contra a COVID, unhas medidas que, tal e como aconteceu no pasado verán, garanten a seguridade de todas as persoas usuarias. Sabemos, porque temos a experiencia do ano pasado, que se poden facer campamentos, con mantendo as distancias, mantendo todos os protocolos de seguridade e que as familias teñan claro pois que os seus fillos aquí van a estar seguros, a estar o máximo pois tamén disfrutando das actividades, baixo tamén as medidas de seguridade. O que non mudou coa COVID é o espírito do albergue, que mantén o seu atractivo programa de lecer para un público de entre 13 e 17 anos. Son actividades nun 80% todas náuticas e, bueno, pois a rapazada tamén pois merece, non? Despois de comportamento exemplar que tivo maioritariamente a mocidade galega, pois vir a pasar un verán á altura, pois obviamente do seu comportamento, e aquí estará tamén o equipo de monitores reforzado tamén para atender todas as necesidades. A visita da rapazada a Vilanova nos meses de verán é xa un clásico que se repite dende hai 70 anos, unha experiencia que de seguro moitos dos 240 mozos que pasarán por aquí este ano lembrarán por moito tempo. Ribeira collía esta mañá clausura e entrega de diplomas de varios cursos formativos levados a cabo nos últimos meses no marco do Programa Integrado de Emprego da Asociación Amicos. Neste proxecto participaron as 100 mulleres en risco de exclusión social e desempregadas, das cales 70 eran de Ribeira e 30 de Boiro. A través do Programa Integrado de Emprego, Amicos conseguiu 26 insercións laborais das 45 que ten como objetivo final o programa. Entre os cursos ofertados figuraban o de informática, internet, redes sociais e dispositivos digitais, outro de inglés ou de seguridade alimentaria. E uns 200 escolares de educación primaria de Boiro e a Pobra realizaron esta mañá unha limpeza de residuos en varios areais da zona. A actividade enmarcase no programa Ludieduca que desenvolve a Cruz Vermella de Boiro en colaboración coa empresa Gealsa. O obxectivo da proposta non era outra que sensibilizar os máis pequenos da necesidade de coidar o ecosistema mariño. Coincidindo coa celebración do Día Mundial dos Océanos, máis de 200 nenos de varios centros educativos de primaria de Boiro e a Pobra do Caramiñal participaron esta mañá nunha limpeza de residuos en varias praias da zona. Acompañados dos seus profesores e tamén de voluntarios da Cruz Vermella de Boiro, recolleron e separaron todo tipo de lixo, dende plásticos a vidros ou outro tipo de residuos orgánicos. A actividade enmarcábase no programa Ludieduca, que desenvolve a Cruz Vermella de Boiro, da man da empresa Gealsa. Estamos facendo hoxe unha actividade no aire libre que consiste, unha vez que xa se estuvo por os colexios durante todo o ano traballando diversos valores, e onde deles é o medio ambiente, a importancia do medio ambiente, hoxe o que estamos facendo é unha recollida de lixo nas playas para concienciar os nenos, que son o futuro do mañán, da importancia que ten o non contaminar os nosos medios, que os nosos recursos da pesca e do medio ambiente que non se vexan vulnerados por culpa da contaminación. E resulta que precisamente a educación ambiental é un dos eixos fundamentais sobre os que traballa Ludieduca, tratando de transmitir aos máis pequenos da importancia de coidar o noso medio ambiente. Saiban tamén que o mundo do deporte celebra a partir do vindeiro 23 de xullo a súa cita máis importante. A cidade xaponesa de Tokio acollerá os Xogos Olímpicos e Pontevedra terá o seu papel na antesala deste evento. A provincia é o escenario escollido pola selección española masculina de balonmán para concentrarse e afrontar a recta final cara aos Xogos. É certo que a provincia de Pontevedra é unha gran referencia do balonmán, con 5 equipos que formaron parte da historia da Liga Asobal, Teucro, Cangas, Octavio e Chapela, a máis do Cisne, Colexio Los Sauces esta temporada. E, polo tanto, pois é certo que nesta provincia amase profundamente o balonmán. Eu creo que esta é unha extraordinaria noticia para a nosa provincia e eu espero, querido Bruno e querido Paco, que estas non sexan os últimos acordos que teñamos para eventos que teñan que ver co balonmán.
O plantel estará en Pontevedra entre o 22 e o 28 deste mes e entre o 4 e o 9 de xullo para decidir que xogadores formarán parte da lista definitiva que viaxará ata o Xapón. Durante a súa estancia na provincia, a selección tamén disputará 2 partidos preparatorios, o 27 deste mes en Pontevedra contra Croacia e o 10 de xullo en Vigo contra a selección portuguesa. O campamento central do equipo estará no concello de Sanxenxo, onde estará concentrado en formato burbulla. Ali os xogadores e o equipo técnico contará cun hotel á súa completa disposición para evitar contaxios de COVID. Dende ali trasladaranse a Pontevedra diario para adestrar. Rematamos, señores, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De contado chega o tempo. Graciñas por estaren aí. Adeus.